O corpus central da exposición son gravados que datan dende o século XVI ata o século XXI mesmo. E son gravados dos mestres europeos, nos que aparece a figura de San Sebastián en todas as poses posibles e en todas as posicións que a historia da arte foi consolidando. A maneira ou a idea de como se concebiu esta exposición, tanto a cor dominante das paredes como a disposición das obras, estivo condicionada dende o primeiro momento por tratarse de obras que proceden dunha colección privada particular. A nosa idea foi facer de algún xeito un guiño a ese coleccionismo privado mediante a disposición das obras en grupos, un total de 77 na mostra de gravados, acompañados por obras de outro formato. Son dende pequenos formatos dos mestres do norte, mesmo de un contemporáneo de Durero como Van Leyden, ata grandes formatos como teño eu detrás de, por exemplo, Ana María Pacheco, que é do século XX e xa é un grabado contemporáneo. Queríamos que o espectador, o visitante, a visitante, tivese unha mirada amplia sobre as representacións de San Sebastián ao longo da historia da arte e en diferentes soportes. Pensamos que era interesante que víramos esa outra obra gráfica que na actualidade cumple esa mesma función que fai o gravado. Pensamos que era interesante que a xente poidese disfrutar a exposición con liberdade, sen necesidade de seguir un recorrido estricto, específico, que buscase aquilo que máis lle chamaba a atención. O Renacemento, sempre o decimos, sempre o Renacemento foi fundamental na revitalización da imaxe do santo. É a icona de un Apolo cristián. E despois aparece outra revitalización da imaxe no século XIX, con todo o asunto do decadentismo, con todo a aparición da palabra homosexual, e sobre todo despois tamén hai unha cuestión moi importante, que é a súa connotación co mundo gay, co mundo LGBTIQ, no que xa nace no XIX e que se consolida lóxicamente cos dereitos civís e cos dereitos gays no século XX e XXI. Xeralmente, ao longo da historia da arte, o gravado foi considerado, ou é considerado, un arte menor xunto á fotografía, algo que pensamos que non debería ser. Tamén era unha boa oportunidade esta exposición, ao marxe do tema que se trata, que tamén é importante en sí, de pôr en valor un arte que ten representación nos museos. En este museo en concreto temos máis de 3.000 rexistros de gravado que dan unha visión da historia da arte multidisciplinar, como podería ser a pintura, a escultura ou outras disciplinas artísticas.